Son Miguel, médico internista. Nestes días estamos traballando intensamente e precisamos da túa colaboración para seguilo facendo. Queda na casa. Protésete. Axúdanos. Son Ana Pastor, neurocirurxiana. Por favor, axúdanos. Queda na casa. Déixanos cuidar os que máis nos precisan estes momentos. Soy Carmen Hernández, hematóloga. Para poder acabar con este problema, necesitamos tu ayuda. Quédate en casa, por favor. Cuídate, protégete, protégenos. Hola, soy Concha Alonso, anestesista. Tenemos que seguir atendiendo pacientes graves. Cuídate, ayúdanos, quédate en casa. Son Vero, enfermeira de atención primaria. Os nenos e as nenas non están de vacacións. Eles tamén poden colaborar quedando na casa. Pensan eles, pensan todos. Quedan a casa, educan saúde. Boas, son Pilar, médico de urxencias. Pensa en ti, pensa en todos. Non satures as urxencias. Quédate na casa. Hola, son Jesús García Mata, oncólogo. Axúdanos a axudarte. Non te contaxes, non contaxes. Queda na casa. Hola, soy Cristina, son médico de familia. Fronte ao coronavirus, todos podemos colaborar. Non acudas ao centro de saúde por problemas leves. Se tes tos, febre ou dificultades respiratoria, pide consulta telefónica. Chama, fai un uso responsable da nosa sanidade. Por favor, polo ben de todos, queda na casa. Son Gemma, pediatra. Esta mensaxe é sobre todo para os pais. Os nosos nenos non van a padecer tanto a enfermidade, pero sí a van a transmitir. Lembra, quedan a casa con eles. Hola, son María, médico especialista en medicina preventiva. Estamos nunha situación excepcional e necesitamos da túa axuda. Quedan a casa, siga as recomendacións das institucións sanitarias e ante a sospeita de contagio, procura protexer o teu entorno. Xa sabes, quedan a casa.